Muchas gracias por su asistencia. Como miembro de la Junta Directiva del Ateneo, es un grato honor para mí actuar simplemente como maestro de ceremonias en este acto por las razones que diré. Ante todo, porque el Ateneo cumple así una deuda que tenía pendiente con Ricardo Carballo Calero. Como ustedes recordarán, en 2019, la Real Academia Galega acordó, cumpliendo también una antigua deuda, dedicarle el Día de las Letras Galegas a Carballo Calero en 2020. Como todos los años hacemos, en nuestra planificación de actos para el curso 2019-2020, la Junta Directiva acordó que uno de los lunes del Ateneo del mes de mayo, el más próximo, al día 17, se ocuparía con una conferencia sobre la personalidad y obra de Carballo Calero. Incluso iniciamos ya las consultas y gestiones para encargar quién dictaría aquella conferencia. Pero en marzo se decretó la cancelación de todas nuestras actividades, como todas las actividades del país, de modo que aquella conferencia nunca tuvo lugar. Al año siguiente, el Ateneo reanudó sus actividades, primero telemáticamente, luego presencialmente, pero ya no hubo manera de remediar aquella deuda que hoy podemos cumplir. Pero también, y hablo ya a título personal, como alumno que fui de don Ricardo, guardo un recuerdo muy grato de sus enseñanzas, tanto en sus clases, verdaderamente magistrales, en el más exacto sentido de la palabra, como en sus estudios y publicaciones, fundamentalmente los dos libros que entonces utilizamos sistemáticamente, su Gramática Elemental del Gallego Común y su Historia de la Literatura Galega. Por supuesto que no puedo compararme con mis compañeros de mesa Carmen y Darío, quienes, como supongo dirán, tuvieron la fortuna de disfrutar de sus clases y de su amistad durante mucho más tiempo. Pero con todo, tengo la impresión de que participando en este acto cumplo una deuda de gratitud con el maestro que hace 54 años inició a aquel estudiante santanderino en la lengua y en la literatura de Galicia. Damos pues paso a la presentación de este acto y en primer lugar tiene la palabra Concepción Fernández Fernández, que además de ser representante de la editorial Cielo Eléctrico, editora de la traducción de Escorpio, fue alumna también de don Ricardo Carballo Calero en el Colegio Fingoy de Lugo. Concepción Fernández tiene la palabra. Hola, buenas tardes. Buenas tardes a todos. Gracias por haber venido y asistir a este acto en nombre de la editorial Cielo Eléctrico. La presentación se realiza a cargo de don Darío Villanueva y Carmen Blanco García. Don Darío Villanueva es profesor emérito de la Universidad de Santiago de Compostela y es director de la Real Academia de la Lengua. Y doña Carmen Blanco García es profesora también, es escritora, ha hecho la traducción del libro Escorpio de Ricardo Carballo Calero y ha hecho el prólogo también a continuación de la traducción. Entonces, yo personalmente asisto a la presentación como representante de la editorial y ellos son los que van a intervenir y hacer su exposición sobre la obra y el libro en particular de Escorpio de Ricardo Carballo Calero. Simplemente anunciar que a continuación de la celebración habrá un catering en el Café Casino en la Rúa de Vilar 35 y que están todos invitados. Muchas gracias. Muchas gracias por su intervención. Y ahora, antes de dar la palabra al profesor Villanueva, haré una sucinta presentación. En realidad, no parecería necesario presentar en un acto del Ateneo al profesor Villanueva, que es compañero ateneísta y que ya ha intervenido como conferenciante en nuestros lunes, al menos en 3 ocasiones.
pero lo hago muy gustoso y honrado en mi condición de vocal de la Junta Directiva, pero también y sobre todo como compañero y amigo suyo desde hace más de 50 años. Darío Villanueva, licenciado en Filología Hispánica por la Universidad de Santiago de Compostela y doctor, también en Filología Hispánica, por la Universidad Autónoma de Madrid. Catedrático de Teoría de la Literatura y Literatura Comparada de esta universidad, de la que actualmente es profesor emérito. Fue secretario y decano de la Facultad de Filología y fue rector de la Universidad de Santiago entre 1994 y 2002. Miembro de la Real Academia Española desde 2007, fue secretario de la misma desde 2009 hasta 2014, en que fue elegido director. Renuncio a mencionar las instituciones, organismos, sociedades a las que ha pertenecido o pertenece, y también a enumerar los premios, honores y distinciones que ha obtenido, aunque como universitario valoro especialmente, y quiero mencionar, su doctorado honoris causa por diversas universidades europeas, asiáticas y americanas. Ha impartido centenares de conferencias, seminarios y cursos en universidades e instituciones culturales de todo el mundo. Ha publicado centenares de artículos, sin contar sus frecuentes colaboraciones en la prensa periódica, capítulos de libros, ediciones críticas, libros colectivos, monografías. En este año 2023 se cumplirán los 50 de su primer libro, sobre el Jarama de Sánchez Ferlosio, que estaba basado en su tesina de licenciatura. Y desde entonces hasta que saldrá en los próximos días, Poderes de la Palabra, ha publicado más de 40 libros, no sé si 50, yo he contado más de 40, pero probablemente sean más, de los que solo mencionaré algunos por los que tengo especial predilección. Estructura y tiempo reducido en la novela, que está basado en lo que fue su tesis doctoral, El polen de ideas, Teorías del realismo literario, Discurso del rectorado, que recoge sus discursos como rector de nuestra universidad, Valle Inclán, novelista del modernismo, Da palabra no tempo, que recopila trabajos suyos en galego sobre literatura galega, La poética de la lectura en Quevedo, Lo que Borges le enseñó a Cervantes, Imágenes de la ciudad, Las fábulas mentirosas, El Quijote antes del cinema, De los trabajos y los días, y Morderse la lengua, que es su penúltimo libro y que todavía está muy de actualidad. El profesor Villanueva está especialmente cualificado para hablar aquí de Escorpio, cuya primera edición original, en 1967, presentó en esta ciudad. El profesor Villanueva tiene la palabra. Moitas gracias, José Manuel, pola presentación tan xenerosa que fixeches. Eu aplico nesta situación sempre un consello paterno de que nunca desmentira un eloxio. Polo tanto, non desmentirei o que José Manuel, levado pola súa amizade, acaba de dicir. Son eu que está moi agradecido por este convite do Ateneo, tamén, por suposto, da editorial Cielo Eléctrico, para presentar a traducción ao castelán feita por Carmen Blanco dunha novela de Ricardo Carballo Calero, Escorpio, a súa segunda novela. O igual que José Manuel González Ferrán puxose un tanto lexíaco recordando cousas de hai 50 anos, 51 anos, etc. Eu vou a seguir polo mesmo camiño sin exagerar, recordando efectivamente que hai 36 anos pronto fixemos en Santiago a presentación da primeira edición da novela nunha librería que estaba entón na rúa de General Pardiñas, a librería Couceiro, que agora está noutro lugar da cidade. Foi aquel un acto moi significativo. Eu teño a ledicia de pensar que don Ricardo quedou moi satisfeito por aquela presentación moi concurrida. Don Ricardo estaba xa xubilado,
máis aínda mantiña, por suposto, unha actividade intelectual intensa, e na Facultade de Filoloxía tiña o seu despacho, era unha figura, en fin, respetada e apreciada incluso polos alumnos que non puideron escoitar as súas clases. Era un acontecemento, sen dúbida, a publicación desta segunda novela do escritor, porque don Ricardo fixera unha primeira aproximación ao xénero narrativo longo. Tamén escribiu novelas curtas e relatos, igual que escribiu poemas, pezas teatrais, sen contar a súa labor filolóxica no eido da lingüística e no eido tamén da historia da literatura. Publicara, como lles dicía, ao principio dos anos 50, unha novela, A xente da Barreira, que tiña naquel momento, ademais, a fonda significación de reanudar o tracto da produción novelística en lingua galega con publicación aquí en Galicia e non fora dela, como si estaba ocorrendo, por exemplo, en Buenos Aires, non? Resulta que esta outra novela, separada 30 e tantos anos da primeira, era francamente moi diferente daquela inicial. A xente da Barreira era unha novela pacega, é unha novela que reconstruía a historia dunha familia, unha saga familiar vencellada a ese universo misterioso, decadente, pero fascinante dos Pazos, e o facía conforme a un modelo de saga moi arraigado na literatura do XIX e incluso tamén en parte da literatura do XX. Sen embargo, Escorpio era unha obra que, a diferenza do que o título da anterior prometía, que era unha visión de conxunto, A xente da Barreira, esta outra estaba absolutamente centrada nunha figura, a figura que lle dá título á novela, Escorpio, que é un signo de zodíaco e que era, ademais, o alcume con que se coñecía ata a súa morte o auténtico e verdadeiro protagonista, Rafael Martínez, que nacera no tracto temporal que corresponde a ese signo do zodíaco, que, por certo, é tamén o signo zodiacal de don Ricardo Carballo Calero. E isto ponnos na liña de pescuda máis interesante, que é a de a condición autobiográfica desta novela. Naquel intre, anos 87, aínda non empezara a circular tanto como está circulando agora o concepto que ven de Francia, de Serge Dubrovsky, da autoficción, ese xénero que se está cultivando moitísimo, que consiste en escribir unha literatura de pegada autobiográfica, pero con todos os recursos, todas as liberdades que permite a ficción, a invención. Pois ben, avant la lettre, como dirían os franceses, Escorpio penso que é un exemplo inmellorable de autoficción, porque, efectivamente, léndoa, percibimos moitos elementos que se poden facilmente vencellar coa propia traxectoria biográfica de don Ricardo. Pero sobre isto hai un exercicio moi poderoso de ficción, de ficcionalidade, con unha avelencia verdadeiramente extraordinaria. Porque, para evitar, penso eu, que esa pegada autoficcional, autobiográfica, mellor dito, fora moi lonxe, o que fai don Ricardo é simplemente matar o protagonista. Ese Escorpio da novela morre durante a Guerra Civil nun bombardeo en Barcelona, e don Ricardo, que estivo alá, por sorte non morreu, tivo, a partir do final da guerra, unha traxectoria realmente moi novelesca, para o malo, sobre todo inicialmente, porque, en fin, tardou en coñecer a súa primeira filla, porque estivo na cadea como represaliado oficial do exército republicano, e logo, cando regresou a Galicia, pois tivo unha actividade intensísima e fecundísima, tanto nun centro de referencia que foi o Colexio Fingoi en Lugo, como logo despois na Universidade de Santiago, da que foi o primeiro catedrático de Filoloxía galega. Pero, en fin, ese xesto intelixentísimo de matar
o personaxe que, sen embargo, se nutre de vivencias que se poden relacionar con Ricardo Carballo Calero, ten, ademais, unha serie de implicacións que a min fascinaronme. Eu fixen aquela presentación porque don Ricardo mo pediu, foi para min unha grande sorpresa. Chamoume un día por teléfono, eu era un recén chegado ao decanato da facultade, e díxome que cometera un pecado de vellice, que era escribir unha novela, e que quería que o seu decano, así se referiu a min, a presentara. Ata entón ninguén me chamara o meu decano, e eu penso que despois prácticamente tampouco ninguén volveu a chamar, pero que don Ricardo me dixera eso de o meu decano, pois deixoume absolutamente conmovido. Non leera, por suposto, aínda a novela, sí que leera A xente da Barreira, e por iso, cando me metín a tarefa, leveime unha gratísima sorpresa polo diferente que era esta segunda da primeira, o que non quere dicir que a primeira non tivera moito valor, que eu considero que o tiña, en segundo lugar, porque encontreime con unha novela absolutamente integrada naquelo que a min me fascinaba máis da evolución novelística do século XX, que é a liña do chamado modernismo, que non é o modernismo de Rubén Darío, senón unha cousa distinta, que ten figuras destacadísimas, algunha delas galega, como é o caso de Valle Inclán, pero especialmente referencias que eu penso que están detrás de Scorpio, como James Joyce, como Thomas Mann, como Virginia Woolf, fundamentalmente. Porque esta novela é un texto de pegada autobiográfica, como dicía, pero tamén unha auténtica metaficción, é dicir, é un texto que fala de como se ten que construir ese propio texto a través dun alter ego do autor, Salgueiro, un amigo de Scorpio, que é escritor, e que durante toda a novela está maquinando en como levar as páxinas en blanco a historia do seu amigo, que lle resulta extraordinariamente fascinante. Incluso na última páxina da novela, Salgueiro di que espera poder chegar algún día a escribir a historia do seu amigo, e di, máis que escribila, vou a ter que inventala, a historia da túa vida, porque sempre fuches para min un misterio, nunca cheguei a coñecer exactamente o que era. E remata con esa frase que, en fin, recorda un famoso diálogo de Casablanca, aquelo de dicir, pero quen pensa en escribir unha novela cando o mundo está a piques de destruirse por culpa da guerra? Aquí está outra das virtudes extraordinarias desde o punto de vista estético desta novela, é que é unha novela na que Salgueiro varias veces, cando fala do que vai a escribir, apunta nunha dirección moi propia desta novela modernista, que é o pluriperspectivismo, a polifonía, é dicir, en vez de contar unha historia polo recto, desde o principio, con medio, con desenlace, a través dun narrador que se manteña sempre no seu mesmo tono, aquí óptase por presentar o protagonista que dá título á obra, Scorpio, non a través da visión que del pode ofrecer un narrador propio da novela, é dicir, un personaxe ou ben un narrador externo, senón a través nada máis e nada menos que de 17 voces masculinas e 17 voces femininas, as que hai que engadir 2 voces de personaxes históricos, o dictador Francisco Franco e Francisco Largo Caballero, e 5 voces anónimas. É dicir, é como un caleidoscopio de visións. Por suposto, nin Franco ni Largo Caballero falan de Scorpio, pero son 2 voces máis que se engaden a esa polifonía de máis de 40 perspectivas distintas que certamente se repiten en varios dos capítulos breves e densos que constitúen a novela, para ofrecernos a imaxe deste personaxe que realmente é misterioso para todos, incluso para Salgueiro, que o coñecía moi ben, que foi compañeiro del nas experiencias universitarias e logo tamén nas propias experiencias bélicas, e tamén é un misterio para o resto de voces que aparecen neste texto. Manexa, polo tanto, Carballo Calero con gran habilidade
un recurso que é moi literario, que é o recurso á elipsis, á elisión, á suxerencia, o que provoca que o lector este nunha tensión continua intentando atar cabos e ir tamén pola súa conta reconstruindo quen podería ser ese personaxe que a novela, sin embargo, consigue presentarnos como unha figura absolutamente inesquecible. Aquela presentación do mes, se non recordo mal, de maio de 1987 a facía, polo que a min toca, un home de 36 anos. Don Ricardo tiña naquel momento 76. O tempo pasou e agora eu sigo aquí para comentar coa perspectiva de idade moi parecida a que don Ricardo tiña naquel momento. E don Ricardo hai anos xa que desafortunadamente non están con nós. Eu aproveitei esta ocasión para volver a ler a novela e, ademais, disfrutar de algo que a min interésame moitísimo sempre salientar, que é o traballo da traducción. A traducción é unha forma creativa fundamental, extraordinaria, é un xeito de traballar co idioma que ten un mérito enorme porque, por unha parte, exixe fidelidade á fonte de partida, pero, por outra parte, exixe tamén fidelidade á lingua de chegada. Carmen Blanco ten todas as condicións favorables para poder facer esta tarefa como a fixo excepcionalmente. Explica ela moi ben no prólogo cales foron os seus criterios, que non son exclusivamente os de unha traductora profesional, que conste que as traductoras profesionais son extraordinariamente importantes, pero si a perspectiva tamén dunha escritora, dunha estudosa da literatura, dunha exalumna de Ricardo Carballo Calero en Fingoi e unha amiga del durante todos os seus anos. Ela foi quen publicou un libro de conversas con don Ricardo que acaba relativamente hai pouco, foi reeditado e que nos permite manter viva a lembranza daquel personaxe verdadeiramente extraordinario na historia cultural, non só cultural, de Galicia. Este dato penso que ten importancia porque estamos nunha sociedade frenética en que o tempo o devora todo. Dicía Machado que a poesía e a literatura é palabra esencial no tempo. Palabra esencial porque o que escribe con voluntade de perdurar. Pero logo está a dimensión temporal, é dicir, o tempo ten que facerlle xustiza ou non a quen escribiu algo esencial. Carballo escribiu un texto esencial que é este, e o tempo, estos 36 anos, está facéndolle xustiza non só polas reedicións en galego na súa versión original, senón tamén agora por esta outra posibilidade de que o lector en castelán, dentro ou fora de Galicia ou en América, poda entrar en contacto con unha das novelas. Eu teño lidas bastantes sobre este tema, unha novela sobre a Guerra Civil Española verdadeiramente excepcional. Eu teño a satisfacción de que lle presentei, despois desta presentación que digo de Couceiro, Escorpio, a unha ben querida amiga que xa morreu, canadiana, Maryse Bertrand, que é autora dunha obra monumental en 6 tomos sobre a novela da Guerra Civil Española, en todas as literaturas, que, por certo, é un episodio dos máis tratados pola literatura de moitos países diferentes, porque é unha guerra terrible, como todas o son, pero que tiña unha serie de componentes ideolóxicos interesantísimos. A loita, efectivamente, entre dúas ideoloxías que axiña chocarían tamén na Guerra Mundial. A civil foi unha antesala de aquelo, e logo tamén era unha guerra que moitos consideraron, entre aspas, romántica, por esa tradición que viña do XIX de España como un país romántico. Efectivamente, houve elementos románticos, e con isto non quero quitarlle a crudeza terrible que a guerra tivo, como era, por exemplo, a incorporación das brigadas internacionais, o idealismo de moitos combatentes,
fundamentalmente nun bando, pero tamén no outro había idealistas das súas ideas que morreron por elas. Acaba de publicar o meu compañeiro da Academia Española, Álvaro Pombo, unha novela sobre a súa contorna familiar de Santander, centrada na figura de un primo del falanxista que morreu aos 18 anos combatendo as primeiras de paso cando comenzou o levantamento militar. Pois ben, teño a satisfacción de que Marís Beltrán incorporou Escorpio na súa versión galega a ese gran repertorio en 6 tomos das novelas da Guerra Civil nas distintas literaturas. Novela da Guerra Civil, pois sí, efectivamente, Escorpio é unha novela da Guerra Civil, o protagonista morre cando a guerra está rematando nun bombardeo en Barcelona. A Guerra Civil convertiuse, como xa apuntei, nun tópico, casi diríamos, o que están recurrindo continuamente escritores, incluso escritores que naceron 40, 50 anos despois do final da Guerra Civil. Pero tamén hai os que escribiron desde a vivencia real do que aquela guerra foi, como é o caso de Ricardo Carballo Calero. Eu comentaba antes que cando presentei por primeira vez Escorpio, tiña 36 anos, agora teño algúns máis. O volver a ler a novela ocorriume o que sempre ocorre, dúas cousas interesantes. A primeira é que a segunda lectura non me decepcionou da primeira lectura. Eso ás veces non sucede igual. Ás veces estamos moi engallolados pola lembranza dunha determinada lectura e cando volvemos a ela levamos unha profunda decepción. Non é o caso en modo algún. Pero o segundo que me ocurriu é que, isto tamén é normal, fixen unha interpretación algo diferente da novela do que o fixera naquel outro momento. Polo tanto, naquela presentación non dixen o que vou a dicir agora, que pode ser a novidade desta intervención que quero rematar axiña, para non cansar o auditorio. Porque Escorpio ten dúas partes. A segunda parte é moi fácil identificala con unha referencia, unha novela de guerra, porque transcurre durante ese período que vai de xullo do ano 36 ata que a guerra está a piques de rematar. E aí, pois, o protagonista, que é un rapaz galego que estaba en Madrid por razóns da súa carreira académica, pois enrólase nun batallón da FET-UGT e combate, ascende a condición de oficial, está tamén en Valencia e remata morrendo nun bombardeo en Barcelona. Todo o que ali ocurre pois está referenciado clarísimamente no que de feito sucedeu. Pero a primeira parte da novela tamén poderíamos, os profesores temos esa tendencia que é moi perversa, eu xa estou moi maior para poder reprimila ben, que é a de buscar un referente académico para explicar o que moitas veces é difícil de explicar, que é unha obra literaria. Se a segunda parte desa novela é unha novela de guerra, a brochazo longo, a primeira sería cecais o que tamén se chama a novela de campus, é dicir, a novela universitaria, porque nela se conta a nenez, sobre todo a adolescencia e a xuventude do protagonista, con datos coincidentes coa biografía do autor. Rafael nace en Ferrol, comeza as súas experiencias literarias alá, establece os seus primeiros contactos con amigos, logo trasládase a Santiago, a súa universidade, nun período que temos moi ben referenciado, de gran efervescencia, o período final da dictadura de Primo de Rivera, o estertor da monarquía e a chegada da República. Está relacionado cos circuitos intelectuais e galeguistas, aínda que mostrase un tanto reacio a participar de cheo neste compromiso político, a diferencia, por exemplo, de Salgueiro, que o intenta convencer a este respecto, e descríbense tamén feitos que temos perfectamente documentados da historia da nosa universidade, algunhas conferencias moi importantes que houbo, manifestacións, en fin,
contra o reitor, o que é absolutamente imprescindible que suceda, pero tamén manifestacións de outro tipo, a presencia, por exemplo, de algunha figura de catedrático que viña de fora, que viña de Alemania, que coas súas novidades de visión e de ideas pois causou unha auténtica conmoción na comunidade universitaria compostelana, etc. Pero agora, nesta segunda lectura que eu fixen xa un pouquiño máis maior, cheguei á conclusión de que esa primeira parte de Escorpio é unha novela erótica. Erótica no sentido etimolóxico da palabra, é dicir, unha novela que trata fundamentalmente sobre Eros, sobre o erotismo, porque Escorpio, que non aparece nunca por sí, senón a través dos demais, que, polo tanto, non o vemos actuar, senón que únicamente sabemos o que fixo polo que nos din outros, 17 mulleres, 17 hombres, ten unha condición verdadeiramente admirable, é que, sen querelo, sen facer ningunha exhibición das súas dotes ao respecto, é un extraordinario seductor. Seductor tamén dos homes, pero especialmente das mulleres, que proxectan sobre el unha imaxe que acaba configurando ese caleidoscopio que construe a figura. Hai un principio da novela modernista que está moi presente en todos os grandes escritores que antes mencionei e algún máis, pero que cecais donde máis destaca é en o retrato do artista adolescente de Joyce, que é o concepto de epifanía. Valle tamén manexaba este concepto. A epifanía é esa manifestación súbita de algo sublime a partir dun feito banal. E aquí, nesta novela, hai unha auténtica epifanía do engado da muller sobre o home e tamén da atracción que cara a unha personalidade como a de Escorpio poden experimentar mulleres de moi diferente condición, porque aquí Escorpio, repito, sin facer oficio de Don Juan, pois consigue a ser o punto de atracción de universitarias, de mulleres que están casadas, de artesanas, como se dicía entón na lingua de Santiago, etc. E isto, repito, dalle á novela un aire fondamente erótico nesta primeira parte. De feito, Salgueiro, que ao longo das súas intervencións, que está sempre maquinando como vai a escribir a novela de Rafael, unha vez di, non sei se me sairía unha novela rosa, por culpa de esta especie de acumulación de visións amorosas, eróticas de mulleres sobre a figura de Escorpio. O profesor sempre, como digo, dá a tabarra, falei de metaficción, é dicir, un discurso que conta unha historia, e conta moi ben, porque evidentemente unha novela, se se pasa de metaficción e non conta nada, pois é insoportable. Non é o caso, en modo algún, de Escorpio. Metaficción, polifonía, pluriperspectivismo, e logo unha dimensión de páxina de calidade, unha dimensión que achega a escrita narrativa, a escrita lírica, poética, cousa que en Ricardo Carballo Calero non nos pode extrañar, porque el comezou a súa daina literaria escribindo poemas, publicándoos de adolescente en Ferrol, e mantivo esa continua producción lírica ata o final dos seus días. E nada máis, moitas gracias pola súa atención. Vai falar agora de Carmen Blanco. Tampouco é a primeira vez que intervén neste Ateneo. Carmen Blanco é autora de poesía, narrativa, ensaio, e coordina con Claudio Rodríguez Fer a revista Unión Libre, Cadernos de Vida e Cultura, desde 1996. Como creadora, publicou os libros Un mundo de mulleres, Lobo Amor, Vermella con lobos e Atracción total. Como ensaísta,
tratou temas de poder, muller, sexo, memoria, lugar, arte e literatura en Literatura Galega da Muller, Escritoras Galegas, Libros de Mulleres, El contradiscurso de las mujeres, Historia del proceso feminista, Luz Pozo Garza, A ave do norte, Sexo e lugar ou Letras lilas. É traductora e editora de diversas obras de poesía, así como autora de deseño e ilustración. Como traductora, publicou versións ao galego de Safo, Rosalía, Valente, Raúl Henao, José Agustín Goitisolo, Isaac Díaz Pardo, Agustín García Calvo. E tamén versións españolas de Rosalía de Castro, Manuel Antonio, Luis Pimentel, Luz Pozo Garza. Además da traducción ao español de Escorpio, de Ricardo Carballo Calero, que hoxe presentamos. Fui alumna de Carballo Calero no Colexio Fingoi de Lugo e na Universidade de Santiago de Compostela, onde Carballo foi o primeiro catedrático de Lingüística e Literatura Galega e onde ela é profesora titular na área de Filoloxía Galega e Portuguesa. Sobre Ricardo Carballo Calero publicou os libros Conversas con Carballo Calero e Carballo Calero, Política e Cultura. Prologou, a petición del, os seus últimos ensaios, Unha voz na Galiza, publicados póstumamente, e analizou a súa creación nos libros Nais, damas, prostitutas e feirantas e mulleres e independencia. Carmen Blanco ten a palabra. Grazas. É para min un placer estar aquí, tamén acompañada tanto na mesa como no público. É unha honra. Con libros libres. E a verdade é que as persoas que estamos na mesa, entre outras cosas, estamos unidas polos libros. Ben, por comezar, por José Manuel González Serrán, aquí presentei un libro que prologuei sobre Concepción Arenal. Concepción Arenal únenos en este sentido, únenos moitas outras cousas, por suposto, pero si cito este libro que se editou recollendo os ensaios feministas, a muller da súa casa, traduzo, e a muller do porvir da Ferrolá, Concepción Arenal, e porque Ricardo Carballo Calero, nacido en Ferrol en 1910, nun momento dado en Escorpio, nesta novela, defínese poéticamente a través de outro personaxe como paisano de Concepción Arenal e Pablo Iglesias de Ferrol, o fundador do Partido Socialista Obrero Español. E Carballo Calero, como traballador, que era unha persoa extremadamente traballadora, sempre se quería definir como traballador, e ben, como traballador estivo afiliado á Unión General de Trabajadores e tamén, seguindo este camiño, durante a Guerra Civil, o estoupido da Guerra Civil, participou como miliciano na defensa de Madrid no batallón Félix Bárcena, vinculado a FETE UGT. Ben, esta é unha conexión con o meu compañeiro nos traballos tamén de literatura, ao que é para mí mestre nos seus libros, o que aprendí del en moitas cousas que lle lín. Ben, hai un dicionario de grego que nos une, esta é unha anécdota persoal, a Concepción Fernández e a min, a editora de Cielo Eléctrico. Eu estudiei por ciencias, por vocación, porque tiña unha profunda vocación científica, o bacharelato. Pero logo descubrín que as letras, que era o que me gustaba máis, era a miña vocación, as letras e as artes,
Ben, e entón, por libre, estudei latín e grego. E Concepción Fernández, que sí ia por letras, e éramos as dúas, fomos as dúas alumnas de Ricardo Carballo Calero no Colexio Fingoi, pois prestoume daquela un dicionario que tardei moitos anos en devolverlle, pero que lle devolví. Entón, o dicionario é importante porque os dicionarios son moi importantes na miña educación xa dende a casa cando pequena, sobre todo pola miña nai, que sempre dicía, mira no dicionario, que mira no dicionario, sempre estaba mirando nos dicionarios, ese amor ás palabras, a fixación das palabras, os múltiples significados das palabras, ese amor, esa erótica das palabras, podemos dicir, no? Que temos as persoas que amamos as palabras, que somos namoradas das palabras, que somos filólogas, ben, que temos esta vocación, que adoramos as letras, ben, pois úneme, entre outras cosas, con Concepción Fernández. Polo demais, que vou dicir de Darío Villanueva, que foi profesor meu tamén. Entón, hai aquí foi profesor meu na Facultade de Filoloxía, e del aprendí nas clases, foi un dos bons profesores que tiven, pero logo aprendí moito nos libros del, moito nos seus libros. Agradezo a todas estas persoas que estar aquí despois de ter feito este traballo que me deu moito traballo, que foi a versión española de Escorpio. Ben, teño que dicir tamén como naceu este, que xa o contou no prólogo, como naceu esta publicación, este libro, que, por certo, ten un deseño moi fermoso e que os está, ahora viñamos comentando, pola estrada desde Lugo, de Lugo a Santiago, Claudio e eu, ten a cor do ceo hoxe, non sei agora xa non, o mellor, pero cando viñamos de camiño, ten a cor do ceo azul, de hoxe, de Santiago a Lugo, dúas cidades fortemente vinculadas á vida de Ricardo Carballo Calero. Entón, collendo o fío de como naceu este libro, ben, pois naceu porque Concepción Fernández, a través da súa irmá Tete, que aquí nos acompaña, pois contactaron comigo porque querían publicar algo na editorial Cielo Eléctrico, algo de Ricardo Carballo Calero. Consultáronme que se podía publicar. Ben, eu, pois, díxenlles isto, entre outras moitas cosas que se poderían publicar del. Pero, para comezar, pois, a narrativa, esta novela, non? Que é unha novela que ten un alto valor porque forma parte do Carballo último, do Carballo terceiro, do final, cando xa era unha persoa extremadamente sabia e actuaba mostrando nas súas obras esa sabedoría experimentada, produto de moitos anos de traballo e de unas experiencias vitais moi duras e moi fortes, derivadas das súas condicións, dos seus condicionamentos primeiros, tamén das súas ideas e tamén das súas prácticas, das súas actuacións. Ben, entón, esta é a conclusión, pero que, ademais, como explico tamén no prólogo, a muller de Ricardo Carballo Calero, María Ignacia Ramos Díez, que escribiu algún texto co pseudónimo de María Silgar, pediume cando Carballo Calero morreu, ou pouco de morrer, que eu traducise o español a obra, o romance, como dicía el, a novela. Ben, daquela eu non estaba, tiña moitas cousas que facer e non estaba disposta nese momento, por circunstancias diversas, a afrontar ese traballo enorme xunto a moitos outros que tiña.
dinlle nomes de outras persoas extremadamente vinculadas ao profesor, non? A Carballo Calero, que podían ter feito este labor e que eu pensaba tiñan polo menos non tantas responsabilidades como tiña eu. Pero a cousa non callou. Ben, pasou o tempo e entón, nesta nova circunstancia, eu afrontei o reto, o desafío, sabendo que era dificilísimo, porque se cadra había outras persoas, se cadra non, con toda seguridade, que o podían dende moito máis dentro, non máis dentro do coñecemento da figura de Ricardo Carballo Calero, pero sí de todo o proceso lingüístico complexísimo que, polo que eu sei, tivo esta novela, desde o punto de vista estritamente lingüístico, filolóxico, de cada palabra, do sentido das palabras, da procura das palabras, da palabra exacta, e máis da ortografía. Pero, que ocorre? Que moitas veces hai que seguir, hai que avanzar, e o mellor non era eu a persoa máis adecuada para facelo, pero fíxeno. Asumín este reto de traballar pois entre tres linguas, cunha novela en primeira edición que eu vira manuscrita, que me lera algúns anacos, ben, e que coñecía moi ben como se fixera en grande medida, non? E poñerme aí, a partir dese galego reintegrado da primeira edición, e logo confrontalo coa lingua portuguesa irmá do galego e máis co español, e máis co galego popular falado. E todo isto empregando tamén a consulta dos dicionarios. Era un traballo hercúleo, sen dúbida. Pero eu, nisto fui un pouco ousada e atrevida por lealdade, porque a cousa estivera feita e sempre se pode mellorar todo. Que máis podo dicir así para comezar sobre isto? Xa Darío Villanueva, como fixo unha introducción moi completa, afórrame moito traballo. Non sei que máis podo dicir vos eu, que, por suposto, coñecimos, Claudio Rodríguez Fer e máis eu, esta obra dende dentro, temos falado con Carballo Calero nas súas casas de Lugo, nas súas casas familiares de Lugo en Santiago, moitas veces do tema da guerra civil, tamén do tema das mulleres e dos homes, das relacións das mulleres e dos homes, do tema do erotismo. Temos falado tamén moitísimo do tema da liberdade humana, do humanismo, do dereito absoluto á liberdade e independencia por parte das persoas, do antifascismo, do antifundamentalismo, do antidogmatismo. Era, se cadra, o que tiñamos máis en común con el, aínda que éramos persoas de distintas idades, pois este era un dos nosos puntos de confluencia, entre outros, a parte do amor ás artes e a liberdade nas artes e nas letras, e o amor ao pensamento, á poesía, e o amor ás persoas, e o amor á humanidade, e tamén a xustiza e a verdade. Ben, estas son, todas estas cosas que digo, todas están na novela, non? E por iso as traio aquí a colación. Entón, eu pensaba que, en parte, estaba nunha posición privilexiada pola relación que tivera con Carballo Calero, que fora xa
alumna súa no Colexio Fingoi, que me dera clase de lingua española, me ensinara a redactar con precisión, dérame a coñecer pois tamén a literatura galega, ensinárame a recitar, a min e a todas as demais persoas. Cando falo de min, como nesta obra cada quen que fala de si está falando de moitas máis persoas que coincidan neses puntos. E aquí hai moitas persoas que foron alumnas e alumnos de Ricardo Carballo Calero en distintas idades. Entón, poden dar fe de que non estou mentindo senón dicindo verdade. O que pasa que cada quen ten unha relación cos seus coñecidos, coas persoas coas que socialmente se relaciona, no sentido que sexa diferente, porque as relacións son de un con outro, ou unha con outra son de dous en dous en primeiro lugar. E logo poden ser moito máis múltiples, pero sobre todo son dialogais en este sentido amplo, de diálogo completo máis alá das palabras. Entón, non sei que podo engadir máis, pero a visión, eu, filla de familia represaliada, por parte de pai e nai, nos avós, nos pais e a nai, que herdaron esta marca, este mal, pero tamén este orgullo, esta dignidade de permanecer e resistir fronte á represión, á violencia. Ben, iso fixo que eu xa dende nena mirase a Carballo Calero con admiración neste punto, aparte da miña admiración que sempre tiven pola intelixencia e pola sensibilidade e pola estética e as artes. Entón, el, en este sentido, era fascinante, aínda que era un profesor moi exixente, pero que para min tiña un encanto, porque había cousas que dicía que me encantaban, que me fascinaban, que me facían pensar e que me facían tamén moitísima graza. E tamén teño que dicir que en moitos casos, pois tamén, e isto sempre nunca se esquece, me librou de moitas imposicións que outros profesores ou profesoras ou persoas que nos atendían no Colexio Fingoi me impoñían, como por exemplo tomar unha manzanilla, que eu detestaba daquela manzanilla, e el estaba eu ali diante dunha manzanilla, chegou por ali, non te gusta? Non a tomes. E salvoume diso. Ben, iso non se esquece porque o sabor é algo moi importante. É o gusto, é aceptar os gustos das persoas. O sea que non quero falar moitos máis destas anécdotas, pero quero dicirvos que aquí está esta solidaridade miña e lealdade miña con el, aínda que son unha persoa moi distinta e el sabíao, e tratábame en este sentido tamén con moita confianza e con moita dureza, ás veces tamén, pero tiña en moitos casos razón, e outras veces con grande simpatía e con grande agarimo tamén. Ben, logo podemos falar de máis cousas. En relación con Escorpio, só quero contar outra anécdota. É que no Colexio Fingoi estábamos prácticamente todo o día, menos dormir, que non dormíamos, pero sí, ali estábamos estudando e ben tamén asistindo ás aulas e aprendendo no contexto da natureza, nun ensino pois teórico-práctico inserido no medio, que seguía as directrices da Institución Libre de Enseñanza, do Instituto Escola, del Instituto Escuela, e que fora creado polo enxeñeiro galeguista Antonio Fernández López, que funcionaba nun edificio
construído polo arquitecto tamén galeguista Gómez Román, e moitos máis proxectos galeguistas dos que logo podemos falar. Estaban aí. Había unha conxunción de irmáns. O colexio, Carballo Calero foi director en funcións, porque non o podía ser realmente, porque era unha persoa que estaba represaliada e non podía exercer cargos públicos, pero si exerceu como director en funcións deste colexio Fingoi entre 1950 e 1965. E aí, as persoas que estivemos nese colexio, que estábamos por razóns moi diversas, tivemos ese absoluto privilexio de ter o contacto cun sabio, estar educados por un sabio dirixidos por un sabio e por outros moitos sabios que ali estaban acollidos en condicións semellantes de persoas perseguidas, represaliadas pola ditadura. Ben, pois el dicíanos, cando estábamos polo patio, eu recordo, por que non xogades a buscar trebos de 4 follas? Entón, ben, pois xogábamos a iso, que era moi divertido, e había bastantes, e atopábamos bastantes trebos de 4 follas. Logo, de maior, cando fun a súa casa xa como amiga fraternal del, pois como investigadora, esta casa daqui de Compostela, pois con Claudio ali nos ensinou o manuscrito dun poemario, o Trevo de 4 follas, popular, de estilo popular, que en no que sae, escrito no ano 44, ali guardado, e que logo eu tiven a sorte, o privilexio de sumar, co permiso da súa muller, cando el xa morrera, en 1997, co permiso de María Ignacia Ramos Díez, a súa muller profesora de Historia. Ben, coa que falábamos moitísimo máis de historia con ela que con el. E sobre a historia da represión, moito máis con ela, que tiña unha memoria extraordinaria e magnífica, de quen era quen, que fixera que en todos estes períodos, antes e despois do levantamento militar de 1936. Este tema non lle gustaba falalo, polo menos conmigo, con Claudio, era un tema duro para el, entre outras cosas, supoño, non lle gustaba falalo. Entón, vendes como el era unha persoa científica, racionalista de base, que estaba inserida na tradición humanista da experimentación da razón, pero aberta tamén ao cultivo da imaginación, aberta ao máximo, da fantasía, do misterio, se queredes chamarlle así. E, en grande medida, un grande artellador de cousas, de persoas, de xentes, e, como vendes, unha persoa que ia deixando sinais de a quen escollía para o que fose, para que logo se fixese o que fose cando fose, como cando foi a buscar a Darío Villanueva para que lle presentase o Escorpio. Moi ben pensado, perfectamente pensado. Ben, moi ben escollido. Tamén a mí me recomendou daquela un traballo menor en relación con Escorpio, que era, penso que indirectamente, unha reseña sobre a novela en Madrid, que me pediu en Diario 16, que me pediu César Antonio Molina. Non sei se ten algo que ver Carballo ou non, isto non o sei. Porque, e aquí agora xa me meto un pouco máis para non alongarme demasiado en Escorpio, nesta obra que estamos presentando.
Escorpio dá forma de escura interrogación á novela. Revela unha extraordinaria personalidade. Ben, aludiu Darío Villanueva á Epifanía. Hai quen lé con atención, hai na obra momentos epifánicos máximos. Pero, claro, non sempre se entenden a primeira lectura e hai que ler, evidentemente, deixándose levar por ela. Entón, para comezar, hoxe eu quería facer unha invitación, un convite ao prazer da lectura de Escorpio. Lendo agora en galego algo a partir do que poño no prólogo. A novela invita a quen lé e a lea a inventar o seu propio Escorpio a medida que o vai imaginando, descubrindo e construindo palabra a palabra, ao ler desde fora del, mais tamén desde un adentro fascinantemente difícil de desentrañar. Ler este libro e ir paso a paso creando o protagonista tal como foi creando o autor da novela, cos seus logrados recursos técnicos, ás veces superficiais, de apariencia lúdica e máxica, e con efectos profundos de serio e grave coñecemento sólido sobre o que de verdade importa na vida e cheos de ironía e humor. Hai que apreciar humor. Hai moito humor, moita ironía en Carballo sempre, pero sobre todo no Carballo último, no máis sabio, no maior. O creador de Escorpio reconstrúese a si mesmo e recréase inventando personaxes nos que encarnar as súas múltiples personalidades e particularmente creando o personaxe que dentro do texto está escribindo a novela mesma, o escritor Salgueiro, que en lé entrando na novela pode crearse e recrearse. Ben, podería ler moitas máis cousas, ben, pero aquí xa vemos onde estamos. Escorpio, penso eu, é unha novela escrita para ler e comprender, e entender, e degustar, e saborear máis alá das palabras, coas palabras, pero máis alá das palabras e máis alá das linguas. E isto é, para min, un dos maiores méritos que nos deixou este arcanxo, ben, na obra, este arcanxo Miguel, Rafael e outros arcanxos que hai por aí, coas súas enormes contradicións. É unha obra feita e inspirada polo amor á humanidade, polo amor a persoas concretas, as que homenaxea a través dos nomes, con enorme ironía, facendo sínteses moi curiosas, nomes de amigos, de irmáns galeguistas, de persoas antifascistas, as que admiraba en moitos sentidos, e as que recrea e inventa a partir de si mesmo, claro, da súa múltiple personalidade, porque era unha persoa moi polifacética, que sabía moito, polígrafa, polímata, sabía de moitas cousas, dende pequeno xa, era bastante sabio, xa dende pequeno e sempre. Entón, homenaxea en particular, xa que hoxe temos a sorte e o prazer de que nos acompañan
as súas dúas fillas, a primeira filla, a que chamaban poéticamente, chamamos, con agarimo enorme, Magalí, en homenaxe á creación en lingua occitana, entre outras cousas, de nome Margarida, que está aquí en primeira fila, e que foi a filla que el deixou feita xunto coa súa muller antes de marchar a examinarse a Madrid para ser profesor de ensino medio, e xa non coñeceu ata pasados 5 anos de guerra e de cárcere. Ben, e logo a volta, outro nome, aquí está, e nos acompaña, María Victoria Carballo Calero Ramos. Os nomes son importantes, importantísimos, tanto os topónimos como os antropónimos, na novela Escorpio. E ela, a quen chamaban e chamamos de maneira agarimosa, cun nome precioso, Chan. Ben, pois Chan, de Chan. Ben, elas poden decir despois calquera cosa que queiran. Ten un nome tamén simbólico, María Victoria. E a victoria da vida, do eros, do amor, do sexo, fronte á guerra, a morte, os horrores da represión. Dito poéticamente, por suposto, como diría Isaac Díaz Pardo, botaslle moita poesía, como nos dicía así. Eu pensaba, non yo dicía, porque o quería moito, non yo dicía, pero pensaba para mí, se non lle botamos algo de poesía, que facemos? Pero el sempre nos chamaba, Díaz Pardo, ao realismo. E eu tamén o son. E aquí estou pois flanqueada por dúas persoas expertas no realismo de distinto tipo, pero que tamén saben o importante que é pois a maxia, a imaginación, o realismo máxico e outros moitos realismos. Pero Carballo Calero tiña estas dimensións, pero el era tamén moi platónico. Era moi platónico, moi idealista no sentido de ter un ideal e tratar de cumplilo segundo un proxecto. E a súa vida foi iso, entre outras cousas, non? E non me quero alongar moito. Respondín a unha, aquí hai non só discípulas como alumnas, como fun eu, de Ricardo Carballo Calero, senón tamén compañeiras, discípulas máis próximas no labor universitario. A Carballo Calero aparéntese que lle podemos chamar da traxedia da Guerra Civil do 36-39, a Guerra de España do 36-39 e o cárcere, pois esa traxedia partiulle a vida e fíxolle cambiar e aprender, aínda que sempre mantivo o seu galeguismo básico dende que o adquiriu nas Irmandades da Fala, no Partido Galeguista, único a partido ao que pertenceu na súa vida, sempre presumía disto, un galeguismo universalista, con amor ao propio, isto ensinóunolo. O amor ao propio, o máis próximo, é o primeiro. E logo, por suposto, sen esquecer a perspectiva universal. E hai un Carballo antes da Guerra Civil moi brillante, vinculado ao Seminario de Estudos Galegos fundado en 1923, este ano estamos de aniversario tamén, é efeméride, e Carballo definíase por enriba de todo como un seminarista no sentido profundo de persoa integrada e educada neste organismo interdisciplinar de orixe galeguista, vinculado á investigación universitaria, é centrado
no traballo, en primeiro lugar, no propio lugar, desde logo con perspectiva universal, isto nunca se esquece, así era como se definía, como un seminarista neste sentido. O Seminario de Estudos Galegos fundouse no Castro de Ortoño cun vínculo coa clásica máxima Rosalía de Castro, e esta é a mestra máxima, unha das mestras máximas, hai moitos outros anteriores, como o pai Feixóo, por exemplo, sempre na línea da ilustración e da regaleguización e do emprego da razón e do traballo en procura da verdade máxima posible. Aí está Carballo Calero, pois educado tamén, mirando para eses clásicos anteriores dos que aprendeu moitísimo, un investigador magnífico sobre Rosalía de Castro, e en esta obra Escorpio falle unha homenaxe máxima, pero tamén ya fai a Castelao de maneira implícita. E Castelao é os que chamamos mestres da época nós, foron os que educaron as persoas do Seminario de Estudos Galegos. E o autobiografismo de Castelao está en Escorpio. E o humor de Castelao está en Escorpio, evidentemente co estilo Carballo, que é totalmente distinto de Castelao, pero con moitas cousas comuns. Cun coñecemento profundo da cultura popular, tamén un coñecemento, no caso de Carballo, de poeta culto e de persoa cultísima, amante dos clásicos universais, poeta culto fundamentalmente de Occidente, pero aberto aos orientes tamén, e ao norte e ao sur, está aí. Ben, esa línea é importante. E como podíamos definir, para rematar eu xa isto, Carballo Calero? Eu sigo moito a Carballo Calero como facía cos seus mestres anteriores para aprender. Entón, facelo o meu xeito, como el o facía, sempre insistía nisto. Era moi importante que cada quen mostrase a súa propia personalidade, individualidade, diferenza, particularidade. Esa independencia era un trazo fundamental de Carballo, e a súa vida foi unha odisea. El analizou a odisea de Manuel Antonio en De 4x4, a odisea de Otero Pedrallo en Arredor de sí, así es, cualificou, e aquí hai outra odisea. E, por un lado, el é discípulo de Safo, que canta o amor e non a guerra nesta novela, e tamén de Homero, e neste sentido, ben, pois aí está Odiseo e Aquiles. Ben, e xa, sin máis, moitas grazas, é un placer. Bien, nos quedan todavía algunos minutos por si alguien entre el público quiere preguntar, comentar o pide la palabra, le acercamos el micrófono y habla. Si alguien quiere intervenir. Vouche facer dúas preguntas. En varios libros de conversas con Carballo Calero, nun deles fixeron a pregunta se consideraba a súa novela autobiográfica. El respondeu que non. Desta afirmación podemos deducir que os elementos ficcionais, digamos, eran máis relevantes que os elementos realistas. Eu creo que é o contrario, pero quixera saber a tua opinión sobre se realmente coincides coa opinión de él ou coa miña. Os elementos realistas están presentes durante toda a novela. Darío decía que era unha novela sobre a Guerra Civil. Eu creo que é unha novela sobre a Guerra Civil. Na segunda parte é unha novela sobre a Segunda República, porque realmente chega isto aquí a dereito no ano 26. Entón,
prácticamente licenciase no ano 31, son prácticamente 5 anos os que está aquí e a Segunda República dura hasta o ano 30. Durante eses 4 anos hai multitude de anécdotas que están representadas na novela que se poden documentar nos xornais de época. Ás veces incluso prácticamente con toda a veracidade. Esa sería a primeira pregunta. A segunda, no libro de conversas que mantén con Pillado Mayor e con Fernán Bello, que se realiza cando ele está escribindo a novela, porque vi que está Scorpio estudiando Dereito, o cal quere decir que debe estar polo capítulo 30, máis ou menos, desa novela. É dicir, no ano quizáis 29, pregúntalle, el di que non sabe que vai facer co protagonista da novela, cando acabe de escribirla. Si vai acabar con el na novela, si vai pervivir, non sabe que facer. Logo da lectura da novela, sabemos que morre, como dixo Darío, nun bombardeo. Bombardeo no que el non está en Barcelona, que el realmente acaba en Úbeda. A pregunta é, cal crees que é a razón de por que fai morrer a Scorpio na novela, cando realmente, cando está escribindo, non sabe se realmente ese vai ser o futuro do protagonista? E o primeiro que teño que dicirche é que non sei. Je ne sais pas. Ben, el non o sabía e eu tampouco sei porque o fixo. Ese é o grande misterio, ese é o grande éxito da novela. Agora continuo respondendo, senón despois Claudio me di, non fuche didáctica. Ben, pero primeiro teño que situarme na altura máxima, con modestia, por suposto, de Ricardo Carballo Calero, do que el me ensinou. Entón, isto é o que teño que dicir. É autobiográfica. Aquí agora falamos, eu falei de maneira coloquial, polo tanto non tan precisa como cando escribín. Desde o punto de vista técnico, narrativo, Darío Villanueva ten precisado isto moi ben. Ben, na novela, e eu tamén o teño dito de outra maneira. Carballo Calero utiliza as súas vivencias, as súas experiencias, os feitos reais que el viviu, para construir os personaxes principais dos galeguistas, que van a acabar loitando a favor da República, comprometidos coa democracia e contra o fascismo. Traballo que Carballo Calero, antes da Guerra Civil, fixo de maneira política como un político e despois, con cargos políticos, de maneira brillante, e despois continuou facendo, por suposto, defendendo a República coas armas, non coas letras, coas armas, e despois continuou, na medida que puido, durante a dictadura, ao tempo que sobrevivía, traballando na política cultural, e na clandestinidade e na supervivencia. Isto eu non sei o que teño que dicir. Utiliza feitos reais que se pode facer unha edición anotada e por exemplo, Claudio Rodríguez podería indicar detalles distos que eles dous estiveron falando sobre isto, que fixen, que tal, que sae na novela, que non sae, xa publicou isto. E hoxe tense avanzado no coñecemento tamén da historia de Carballo Calero durante a Guerra de España. Ben, e os procesos e todo iso. Entón, el utiliza elementos da súa vida, pero, por suposto, como tantos escritores, como Flaubert, Madame Bovary, son eu. Ben, evidentemente, é ou non, e non é. Hai puntos de ficción.
por suposto, de imaginación, de invención. E aí é onde está a arte. A arte e o misterio, aí está. E isto pasa non só co personaxe central Escorpio, senón cos outros personaxes, Salgueiro e máis Barreiro, e máis creadores en verso e logo o creador en prosa que é Salgueiro. Todas estas dimensións tenas Carballo, é poeta, é creador e narrador, autor en verso, autor en prosa. Moitas das cousas que lles ocorren a estes personaxes que inventa ocorreronlle a él realmente, pero están ficcionalizadas e hai que distinguir entre o autor e os personaxes. Non sei se respondín, se te respondín ben ou se é preciso que te diga algo máis. Logo, tamén teño que dicir en relación que as conversas con Carballo Calero que eu lle gravei foron no ano 1983-84, recén nacida a miña filla. Ben, que o combinei con isto e as conversas as que aludes ti de Pillado e Fernán Bello son posteriores. E, de feito, cando eu lle gravaba sobre a Guerra Civil, cando cheguei a ese punto, díxome que non quería dicir nada diso, non quería falar diso, e eu apaguei a gravadora. Estivemos dialogando, dixenlle que era moi importante que falase, porque era unha persoa, como dixo Darío, que o vivira, que tiña unhas experiencias, un coñecemento do que era a guerra, coñecemento real do que é a guerra, fundamental para podelo transmitir a todo o mundo, ás persoas e o mundo. Non sei se con isto te respondí situando as cuestións cronolóxicas. Logo o libro saiu máis tarde, pero aquí hai todas outras historias que teñen que ver coa traxectoria e a odisea de Carballo. Non sei se Darío quere dicir algo ou alguén máis. Non? Está. Alguna outra pregunta? Ben, pois, entonces, moitas grazas. Teñen aí os exemplares de Escorpio e un pouco máis alá en Casino, donde nos invita a editorial. Boas noites.